O Pleno da Deputación acorda instar a Xunta a aceptar a condonación da débeda proposta polo Goberno Central. O ente provincial propón destinar os fondos á mellora da sanidade, da educación e dos servizos sociais. O Pleno da Deputación da Coruña, presidido hoxe polo vicepresidente Xosé Regueira por ausencia de Valentín González Formoso, que participou en Ferrol na asinatura do protocolo do proxecto Abrir Ferrol ao Mar, aprobou hoxe unha moción presentada polo grupo do PSDG-PSOE relativa á condonación da débeda das comunidades autónomas co Goberno do Estado. A iniciativa saiu adiante cos votos favorables de PSOE, BNG e AV e o voto en contra do Partido Popular. No texto, instase a Xunta a aceptar a condonación da débeda proposta polo Goberno de España o pasado día 26 de febreiro no Consello de Política Fiscal e Financeira. Ademais de garantir que os fondos en cuestión se destinarán á mellora dos servizos públicos de sanidade, educación e servizos sociais. A moción destaca que a situación de sobreendebedamento que viven hoxe as comunidades autónomas. As comunidades autónomas ten a súa orixe na política irresponsable de financiamento e recortes dos gobernos do Partido Popular durante as anteriores legislaturas. Durante eses anos, o PP implementou unha política de austeridade que, lonxe de garantir a estabilidade económica das comunidades autónomas, provocou un endebedamento e un colapso financeiro. A falta de planificación e incapacidade de ofrecer un novo modelo de financiamento derivou nunha situación de vulnerabilidade fiscal, obrigando as comunidades autónomas a endebedarse de forma desmedida para poder manter os servizos públicos de saúde, educación e servizos sociais. Esta situación complicouse polo incumplimento da reforma do sistema de financiamento autonómico que prometeu o Partido Popular. En lugar de expor unha solución razoable e que se achegase á realidade económica de cada comunidade autónoma, o PP optou pola paralización dos mecanismos de financiamento. O documento solicita a Xunta que estableza un mecanismo de seguimento e transparencia para asegurar que os recursos derivados desta condonación parcial teñan un impacto directo e positivo no financiamento local, nos servizos públicos e no investimento nos municipios. O Pleno da Deputación da Coruña insta deste xeito o Goberno galego a aceptar a proposta do Executivo Central. O organismo provincial tamén aprobou na sesión que se desenvolveu esta mañá o convenio colectivo para o persoal laboral operativo dos parques de bombeiros dependentes do Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento da Coruña.